Buscan a unha veciña de Boiro desaparecida dende a pasada tarde en Muros. Trátase de María Pura Vidal, máis coñecida como a Pulga, que rexenta a empresa Pescados Paisana con varios postos na Praza de Abastos da localidade. Os seus familiares presentaron unha denuncia a primeira hora desta mañá no posto da Garda Civil de Boiro, tras pasar toda a noite tentando localizala ou ver que non regresaba. Foi vista por última vez na zona das Paxareiras, no límite do Concello de Muros, tras acudir á lonxa da localidade. A Garda Civil puxo en marcha un operativo de busca no que colaboran tamén Policía Local, Protección Civil e voluntarios do Grupo de Emerxencias de Muros. No momento da súa desaparición, a muller viaxaba nunha furgoneta Peugeot Boxer branca con matrícula 7741 IOTA NP. Vestía pantalón negro, camisa fucsia e bufanda gris.